Hola, xente de ciencia. Hola. No vídeo anterior, deixamos a historia da Terra hai un 600 millóns de anos da actualidade. É dicir, que se transcorreron uns 4000 millóns de anos desde a formación do noso planeta. Un longo período de tempo que denominamos eón precámbrico e que se considera que rematou hai uns 540 millóns de anos. Os cambios xeolóxicos e os cambios nos seres vivos foron tan importantes que se estableceu o comezo doutro eón, o eón fanerozoico. Imos alo con el. Os últimos 540 millóns de anos da historia da Terra corresponden ao eón fanerozoico. Representa isto o tempo no cal viviron a maioría dos organismos macroscópicos, algas mariñas, fungos, plantas e tamén animais. O termo fanerozoico deriva do grego antigo e significa que vida visible, o cal fai referencia ao inicio da gran diversificación dos animais que desenvolveron esqueletos que incorporaron sales minerais, sí, como os nosos e como os vosos. Divídese en tres eras que están caracterizadas polos acontecimentos xeolóxicos que sucederon e os seres vivos que existiron. Case toda a primeira metade do Fanerozoico corresponde á era primaria. Abrangue desde hai 540 millóns de anos ata uns 250 millóns de anos. Esta era iníciase pouco despois da desintegración do supercontinente Pangnotia e remata coa formación do supercontinente Pangea. Durante a maior parte da era, a superficie da Terra dividirase nun número relativamente pequeno de continentes. En canto á vida, o Paleozoico comeza cunha explosión excepcional de biodiversidade e rematou coa maior extinción masiva do rexistro fósil, 90% das especies extinguidas. A era primaria divídese en seis períodos que se caracterizan por grandes cambios na superficie terrestre e tamén pola aparición ou desaparición de especies. Vamos co primeiro período. Sí, Adela, comecemos polo período cal, o Cámbrico, que se estende desde hai 540 a 485 millóns de anos. A glaciación que cubrirá de xeo gran parte do noso planeta retrocedeu debido á gran actividade dos volcáns que emitiron enormes cantidades de dióxido de carbono á atmosfera. Isto provocou un efecto invernadoiro intenso e, por conseguinte, o clima tornase cálido e húmido, provocando cambios espectaculares na biosfera. Nos océanos tivo lugar a explosión do Cámbrico, que foi unha aparición repentina de vida, seguida dunha rápida dispersión de organismos pluricelulares que, eso sí, considerando o tempo xeolóxico. Neste tempo apareceron todos os antepasados dos grupos actuais, como os cnidarios, platihelmintos, anélidos, tamén equinodermos, como estáis vendo, artrópodos, crustáceos e moluscos. E tamén organismos sen representación actual, como os trilobites, de acordo? Este que teño aquí na miña man. E os graptolites. Moitos destes animais presentan por primeira vez exoesqueletos mineralizados e ao longo deste período houbo dúas extincións. E a última marca o comezo do seguinte período, lembradeo. As causas non están moi claras, pero unha das hipóteses é o progresivo arrefriamento dos océanos. O seguinte período, o Ordovícico, esténdese ata hai uns 444 millóns de anos. Neste tempo, aparecen os nautiloideos e os primeiros cordados, que dan lugar aos peixes en mandíbulas, chamados agnatos, e destes, a súa vez, evolucionaron os peixes con mandíbulas. Este período remata cunha gran extinción masiva
que afecta a 85% dos seres vivos e organismos mariños das augas cálidas, como os corais, que experimentaron unha gran diminución na súa diversidade. A teoría máis antiga defende a idea dunha glaciación como responsable disto, pero unha teoría recente apunta á explosión dunha supernova con efectos devastadores para a vida. Bueno, vamos de seguido co período silúrico, que se estende ata hai 419 millóns de anos. A principios do silúrico, novamente se produce unha retirada dos glaciares no polo sur, como estáis vendo aquí, ata que case desaparecen a mediados deste período. O clima estabilízase rematando co patrón errático das fluctuacións climáticas anteriores. Bueno, por fin, diversos grupos colonizan a terra firme, de acordo? Aparecendo os fentos como primeiros vexetais, conocidos conductores, e moitos invertebrados como artrópodos, anélidos e tamén platelmintos. Comezou a formación dun auténtico solo por riba da Rocha Nai. O nivel dos océanos foi elevado. En algúns mares pouco profundos comezou a formación de petróleo e gas que estamos explotando na actualidade. Durante o período devónico, que se estende ata hai 360 millóns de anos, a paisaxe terrestre cóbrese de extensos bosques de fentos, entre os que destaca a especie Batiesa. E as primeiras plantas con sementes espidas, como esta Archaeopteris que vedes aí. Podemos decir que o devónico é para as plantas terrestres o que foi o cámbrico para os animais, unha explosión de biodiversidade. Ademais, a partir dun grupo de peixes de auga doce, xurden os anfibios que colonizarán a súa vez o medio terrestre. Período remata cunha extinción masiva que afectará a vida nos mares tropicais, pois deles desaparecerán a maioría dos agnatos, numerosos corais e os grupos que quedaban de trilobites e graptolites. Non está clara a orixe desta extinción. Algúns investigadores atribúena ao descenso da temperatura atmosférica que provocou o gran consumo de CO2 na fotosíntese realizada polos extensos bosques terrestres. Esténdese ata hai 300 millóns de anos. Os fragmentos do anterior supercontinente comezaron a chocar entre sí como resultado destas colisións. Que foi o que pasou? Pois que formáronse algunhas montañas, a denominada Orosenia Herciniana ou Arisca, e orixináronse as rochas metamórficas e os grandes volumes de granito que formaron relevos actuais. Como cales? Pois como os de Galicia e o sistema central da Península Ibérica. O clima tropical dos territorios que se atopaban próximos ao Ecuador durante este período, pois o que pasou é que favoreceu a formación de extensos bosques de fentos. A acumulación destes restos vegetais en grandes cantidades formou os depósitos de carbón que explotamos na actualidade. A elevada cantidade de oxíxeno presente na atmosfera favoreceu o aumento tamén dos insectos, como as grandes libélulas. Libélulas de ata 70 centímetros de envergadura. Sí, sí. O clima cambiou ao longo deste período. Principalmente foi cálido e húmedo, o que permitiu o crecemento de grandes selvas, pero que ao seu final arrefriou e producíronse glaciacións en Gondwana a medida que esta comezaba o seu desplazamento cara ao sur. O último período desta era é o Pérmico, que remata hai 250 millóns de anos. Os continentes en movimento chocaron formando o supercontinente Pangea. Neste gran continente, o clima foi cálido nas zonas costeiras, pero no interior predominaron os desertos áridos. Este período caracterízase polo éxito dos réptiles, descendentes dun grupo de anfibios. O seu desenvolvemento embrionario dentro de ovos con casca
fixos independentes do medio acuático, o que foi un dos seus grandes éxitos evolutivos como grupo. Como vedes na gráfica, o final do Pérmico estivo marcado pola extinción biolóxica máis grave da biosfera, que é denominada a Gran Mortaldade. Neste momento da historia, desapareceron máis do 95% das especies, sobre todo as mariñas. A orixen desta extinción non está clara e é difícil pensar nunha soa causa. Unha posibilidade que se baralla é a de varios acontecementos encadeados. Un deles sería o movemento das placas tectónicas. Outro, a explosión dunha supernova que debilitaría a capa de ozono. Tamén pudo influir o impacto dun gran meteorito na Antártida, que desencadearía movimentos sísmicos capaces de provocar a erupción dunha pluma do manto en Siberia, é dicir, nas antípodas da colisión. Finalmente, o quencemento global provocou que se derretesen os depósitos oceánicos de hidrato de metano, coa conseguinte liberación de enormes cantidades de CO2, o cal incrementou aínda máis o efecto invernadoiro reinante. Esta hipótese, baseada nunha lei causa-efecto, parece ser a explicación máis probable para esta enorme extinción masiva. E así rematou a era primaria ou paleozoico. Verdad, Adela, que montón de acontecementos tivemos aquí agora ao final do noso vídeo. Pois lembrade o que di Bill Bryson no seu libro Unha breve historia de case todo. Non é doado converterse en fósil. O destino de case todos os organismos vivintes, ao redor do 99% deles, é desaparecer. E pénsase que tan só un oso en cada 1000 millóns chega a fosilizarse algunha vez. Pois aí o deixamos. Auriño.